vital, moi positiva, con moita enerxía, caime moi ben. Complicada, porque son, digamos, a antítese a unha da outra. Lucy é moito máis discreta, é unha persoa que lle gusta pasar desapercibida, que non ten esa teima por estar sempre tan aparente e chamar tanto a atención. E é unha especie de decepción para Soledad, aínda que penso que é superficial, porque no fondo eu creo que a admira. Eu debutei no audiovisual con Lucy moi ameno. Tiñamos que estar entrando, saindo, cambiando de localización. Pareceume un equipo reducido, pero moi ben compenetrado. Básicamente en que as dúas nos gusta cantar. Eu penso que tamén son bastante vital e sempre tamén tendo a ver o lado bo das cousas e a tirar para diante. Hai cousas de Soledad que a veces é un pouco insensible coa súa filla e, bueno, son máis tranquila. Teño unha tía que é moi parecida a Soledad, esa maneira de andar ou esa maneira casi histriónica de comunicarse, moi enriquecedora. Para ser a primeira vez nunha serie disfrutei moitísimo, quédame tantísimo por aprender, pero creo que foi un primeiro paso estupendo. Creo que é moi diferente de todo o que se está vendo agora mesmo. Eu creo que nos sentimos moi identificados porque as situacións son moi cotiás. Esa cousa de que non este nun plató, de que non este acartonada, non? De que teña esa vida. Me parece que ademais é moi divertida, porque é comedia, non? Sutil, pero comedia, da que me gusta. Estamos? Sí. Genial. Vale, mil gracias. A vos.